Eres una vez un conto bonito, pero muy raro. Una princesa pequeña que estaba enferma. Estaba encerrada en su cuarto. E saiu polo brazo da porta. E polo camiño encontrouse un príncipe. Un príncipe xigante. E tiña unha barba moi longa. E subise por ela. Que le fixo cáxicas na orella. Cortoulle a barba. E con ela fixo un vestido. E convertiuse en unha xigante. E o xigante preguntoulle como se chamaba. E os dous sorriron. E fixáronse moi amigos. E comeron fillóns da pedra. E na barba. Chámome Celia, teño 7 anos, vivo en Carballo. Chámome Alba, teño 10 anos e vivo en Lanes. Chámome Daisa, teño 11 anos e vivo en Benvibre. Chámome Paula, teño 7 anos e vivo no Vago de Baixo. Chámome Pamela, teño 11 anos e vivo en Abaña. Chámome Ángela, teño 8 anos e vivo en Guimaraes. Hola, chámome María, teño 12 anos e vivo en Carballo. Hola, chámome Natalia, teño 7 anos e vivo no Paz. Hola, chámome Ainhoa, teño 8 anos e vivo en Benvibre. Hola, chámome Alba, teño 7 anos e vivo en Navaña. Hola, chámome Patricia, teño 13 anos e vivo no Barro do Baixo. Son Pablo, vivo no Paz. Hola, me chamo Samuel, teño 5 anos e vivo en Lanes. Chámome Cristian, teño 7 anos e vivo en Cantalarrama. Hola, son Iván, teño 8 anos e vivo en Negreira. Son Anxo, vivo en Portumouro.